En Palestina o inverno toma forma de exterminio continuado. Son horas de que a cordura e un mínimo de xustiza paren este holocausto e poñen a cada quen no seu sitio. Eu quero empezar hoxe mostrando todo o apoio e solidaridade co pobo palestino. Parece que nos queren facer pensar que a poboación de Gaza morre como víctimas colaterais. Coa complicidade da chamada comunidade internacional occidental. What is doing the European Parliament and the European Union to avoid the death of these civilians? Unha Unión Europea que xa non pode caer máis baixo na sumisión ao imperialismo norteamericano. O é que as vítimas civis de Gaza non contan, os nenos e as nenas de Gaza non sofren. Palestinian children sent yesterday a message. They want to live, they want peace, they want food, water, medicines and education. Democracia e xustiza tamén é exixir que pare o xenocidio do pobo palestino. Romper relacións diplomáticas e impulsar que Netanyahu e a cúpula sionista rendan contas diante da Corte Penal Internacional. Cantos hospitais, cantas ambulancias, cantas escolas máis teñen que ser bombardeadas para que a comunidade internacional paralice o que é unha auténtica masacre. Nutalef, Waf, El Har, Waza, Asalan.